Ola de novo, que tal? Estamos xa de volta en tempo de Preguntoiro. Hoxe nesta entrevista recibimos o director de Cáritas Diocesana, José Anuncio Mouriño, con quen queremos facer un pouco balance da actividade que se desenvolveu o ano pasado e tamén un pouco das previsións para este ano. José Anuncio, moi boa noite, benvido. Boa noite, pace ben. Temos que empezar preguntándolle por ese tráxico suceso, non, que se registraba onte en Compostela, ese suicidio dunha parella. Ao parecer, por problemas económicos, son os titulares que veñen ás veces á prensa, bueno, pois derivados, aínda que a investigación segue en marcha, pois supostamente desta crise económica, non? A crisis, por desgracia, trae estes acontecementos. Non é unha cousa que nos preocupa moitísimo con respecto á crisis é que se están desfacendo as parellas, porque cando entra o paro, as parellas empezan a discutir entre elas e moita xente nos cae na rúa. Outros, neste caso, posiblemente tomaron por o camiño do medio que salirse daqui. Uns dicen, eu me vou á rúa, non quero na sociedade, vivo aí, ao intemperie, e outros, por desgracia, cando se ven afogados, atosigados polas deudas, porque non son capaces de salir para diante, porque se ven que se van metendo máis no fango ou no pozo, pois rematan por decir, voume daqui, e punto, e me olvido. É dicir, isto é triste, pero é unha realidade cotián, é o que hai. É dicir, como pasa que esta xente dos desfecementos, que a xente pois dice, bueno, a ver que fago? Bótame da casa, voume pa rúa, serei capaz de estar na rúa, e moitos o mellor pensando que non son capaces de estar na rúa, pois dicen, pois solución, voume, desaparezo, e que outro afronte os problemas. Son dramas, neste caso poñémoslle nome a estas persoas, pero normalmente falamos de números, non? Os números son máis fríos, pero ás veces tamén dan unha idea do que se está a vivir a día de hoxe en moitas cidades, tamén aquí en Santiago, na nosa diócese. Vostedes, bueno, pois segundo o balance que fixeron, non hai moito, o número de persoas que precisaron da axuda de Cáritas vense incrementando notablemente, non, nos últimos anos. Pois está incrementando, sobre todo, entre 2007 e ora 2012, falamos de máis de 200%. Hai números en atención primaria, que é o da asistencia, de memoria, máis ou menos, podo falar sobre un 800% de incremento. Falábamos, no ano 2007, teño a cifra porque estuve mirando, a mañán por outros motivos, sobre 7.000 e pico de personas. Estamos falando ahora sobre 61.000 ou así. É dicir, isto que digo é, atención primaria, pagos de recibos de luz, de aluguer, butano, electricidade, esas cosas. É dicir, o que a subsistencia, non? A subsistencia. É dicir, de 2007 aquí é terrible o incremento. Nos últimos anos, agora creo que foi o 7% con respecto ao 2011, pero eu teño o 2007 como referencia porque cando teóricamente, ou en principio dicía, hai crise, non hai crise, e cando empeza no 2008 pega como unha línea vertical hacia arriba, como un foguete, e logo vaise máis suavemente, pero sigue incrementándose a liña. É dicir, realmente é terrible, realmente, a máis, o problema, é dicir, xa non son estes números, porque para nós non hai números, para nós hai personas, hai seres humanos que sufren, que padecen, que pasan frío, que chóvelle por eles, esa nai que non ten un agarimo para darlle a seus fillos, ou ese pai que non é capaz de facer frente aos recibos. Iso é terrible, o terrible da crisis esa. E, sobre todo, onde está o horizonte? Onde está a salida do túnel? Onde está a luz? Entonces, eso nos preocupa moitísimo porque, claro, leva o que falábamos ao principio. Hai xente que se desespera, e uns, pois, por exemplo, este caso desta parella de Fontiñas, que se acaba suicidando. Pero decía antes, eso que se van á rúa. Que se van á rúa, cada vez temos máis homes, e sobre todo, é cousa que nos preocupa moitísimo nestes números que está producindo a crisis, as mulleres. O rostro da muller cada vez, é dicir, a pobreza cada vez ten máis rostro de muller. Dicía eu cando se presentaba a memoria económica, e é certo, porque é unha pobreza nova. Unha cousa te fai, digamos, 2 días para aquí. Antes, pois sí, había algunha muller con dependencias ou problemas psíquicos, ou é dicir, co que fora, pero eran moi poucas. Cada vez están sacudindo máis. E isto é producido
pola que ese incremento grande, e non somente na nosa diócesis, é un problema xeral no noso país, pero claro, nos miramos na nosa diócesis que é o que nos preocupa. Dicía vostede que o problema é que non se ve a luz, non? O final do túnel, vostedes as previsións que manexan para este ano son que ainda teñan que atender a máis persoas que o ano pasado, que en 2012. Algúns din que este será o último ano da crise, que despois sí que veremos a luz a partir de 2014. Non sei se vostede confía en que sexa así ou non. Nós temos que transmitir esperanza. Eu teño que querer na luz, senón non estaría en Cáritas, é así de claro. Si non nos somos capaces a esas personas que ven afogada, que un día de sol precioso non ve o sol, si non lle damos sol, non sei, pode haber outras organizacións que din, a nosa misión, sobre todo, é dar esa esperanza. Eu non sei se ao final, mentras non rematemos, eu digo que non deixe entrar xente no paro, creo que ao final do túnel, creo que a luz está máis lonxe. Esperemos que esos datos do goberno, esos datos económicos, digan que a final do ano empece, que no segundo semestre que empece a remitir o paro, que a final do ano llegamos ao punto cero, e a final a ver se a partir de 2014, pois, por lo menos que non entre máis xente. E a ver se pouco a pouco se vai peleando o paro e a xente empeza a poder respirar un pouco. Nos a previsións para este ano, digo normalmente as comunidades, cando estou con elas, vai nos chover moito, pero intentemos poñer o paraguas. Creo, e a idea e a instrucción de don Julián, noso arcebispo, é que poñamos paraguas. É dicir, a xente necesitada vamos a intentar axudala. Aquí quero xa unha cousa clara, non temos unha vara mágica, non somos Deus. Pero hai unha instrucción moi clara, se un problema humano é de xustiza, vamos a facer todos os medios por arranxar ese problema. Fago un inciso, o que non podemos meternos en pago de hipotecas, nin de préstamos. Pero en alugueres estamos pagando o ano mellor 3 ou 4 alugueres. É dicir, as comunidades de veciños estamos paliando, estamos intentando que a xente parche daqui, parche daqui, parche dalá, se vai arranxando. En contra do gran criterio de Cáritas. Cáritas queremos loitar pola promoción da persoa. Cáritas queremos loitar para erradicar a pobreza, non para paliala. Neste momento non cabe dúbida que non temos máis remedio que paliala. Deixo isto claro porque ese é noso objetivo. Erradicar a pobreza, loitar porque o ser humano non dependa de ninguén, que dependa de si mesmo, pero bueno, hai que paliar, hai que facer asistencia, ese é noso traballo, é a Iglesia, nosa Iglesia católica, pois quero que fagamos, facémolo a través, nós somos somos a Iglesia, non somos unha institución de Iglesia, somos a Iglesia, e a Iglesia a través de, co nome de Cáritas, quere dar unha resposta aos problemas dos seres humanos. E con que recursos? Porque para iso fan falta cartos, en primeiro lugar, non? Para atender as demandas, as necesidades das persoas que o están pasando peor nestes momentos. Nós podemos facer 3 grandes bloques. Unha son os recursos propios nosos. Os recursos nosos propios, a maioría, ven das colectas, ven de legados, ven de donativos importantes. Aquí, aproveitando esta pregunta, é dar gracias á comunidade, porque a comunidade é moi xenerosa. E a comunidade cristiá e non cristiá, porque eu sei que non somente veñen os donativos de xente que digamos que pertence á Igrexa Católica, de xente que vai ás Eucaristías dominicales e deixa ali seu óvulo, non. Hai xente que non é crente, confía en nós, confía o que estamos vendo. Podo dicir que hemos máis de duplicado entre 2007 e 2012 os donativos, legados e colectas. Por poñer un asunto de colectas, do 2011 ao 2012 hemos incrementado as colectas nas iglesias. Pero hemos incrementado en total 2011-2012 un 14%. Uns donativos importantes, isto que nos nutre a nós para poder facer frente a estas cousas. Logo temos os que nos ven da administración, que estamos falando sobre un 20 algo por cento, estáse baixando nestes anos. Hai algunha Secretaría Xeral, algunha consejería que procura, que sobre todo a de traballo, é dicir, cousa social, de igualdade, esos que procuran manternos aí, se baixou, pero ahora procuran manter
porque saben que o problema é gordo, e logo ven o que son de fundacións, outras convenios que facemos, que estamos sobre un 11%, pero o noso é os recursos propios nosos que veñen de colectas, de donativos e delegados, herencias. Entonces, gracias a iso, gracias á xenerosidade, ademais, hai unha cousa que a min particularmente me gusta e lle encanta a Cáritas, pero a min me encanta moito máis, que empeza a haber moita xente que se priva de algo para axudar. Hai unha resposta, porque a veces fillamos preguntas, e hai unha resposta que empeza a estar aí na rúa. Colaboro con vosotros porque mañana yo puedo llamar a vuestra puerta. Isto fai 2 anos, 3 anos, non se escoitaba iso. Agora hai moita xente que dice, por si acaso, eu colaboro con vos. E isto é realmente de resaltarlo, alégrome da pregunta porque é agradecer a xenerosidade da comunidade. Ademais, dicía vostede, podelle pasar a calquera, ninguén está libre de estar pois, o día de mañá nunha situación destas, sobre todo porque tamén destacaba vostede nese acto de presentación da memoria económica que está aumentando o que se pode chamar a pobreza de Garabata, non? Dicía vostede. Tamén entre os universitarios que aparecen por primeira vez, non? Cunha porcentaxe pequena pero significativa nas persoas que acuden a Cáritas. Un 3% casi que estamos máis ou menos, duramente creo que é importante. É dicir, todo o que incrementa, por exemplo, que sea un 0,50, un 0,20, é importante. Sobre todo, a mí particularmente, pois, cando me deron os números, dinos porque me chocou. Sabía, escoitaba, de algún universitario, chocoume, e dixen, é importante, que case un 3% é moito. É do que sabemos nós, porque non somos os únicos que estamos na rúa. Entonces, o mellor o tanto por cento se inventa. O que sí está o que sí se destacamos os centros nosos, sobre todo os nosos datos máis fiables son os que nos ven das interparroquiales. Nos temos técnicos profesionales das parroquias, pois o voluntario da parroquia colle datos, pero bueno, non é que non sean fiables. Se fai un estudio máis ao miúdo do que reciben as interparroquiales, cada vez a xente que está acudindo ten máis nivel, non universitario, pero, é dicir, é de máis nivel profesional, de máis nivel de estudios. Antes a pobreza estaba en un nivel ínfimo, non? Sobre todo moito analfabetismo, estudios primarios. Sí se nota que cada vez a xente está máis na rúa, xente que ten máis nivel de estudios. Bueno, é un reflexo da realidade, non? Sabemos que máis do 18% da poboación galega está agora mesmo baixo umbral da pobreza, que decir que antes tiñamos que mirar cara a outros países, non? Para ver situacións tan dramáticas e agora témolo entre nós todos os días. Iso que xa estamos moita xente emigrante, de aquí xa estamos mandando xente afora. Ese é o que nos preocupa a nós, ese universitario, ese de pobre de Garabata, porque é unha persoa que nunca tuvo necesidades. Porque o que tuvo necesidades, pois claro, lle chega agora unha baixa, é máis ou menos, pois pódese mover, porque xa, pero unha persoa que tuvo, eu falo cando, pois do Garabata, o mellor universitario, que tuvo, podo metelo no mismo saco, que ten un sueldo de 2.000 euros, 3.000 euros, 1.500 euros, é dicir, que se desenvolvía perfectamente, nun estatus social medio alto. Iso é terrible, Esa persoa que de repente se tope e diga, bueno, era que como ahora teño que ir a un comedor de Cáritas, porque de que moita xente que di que nos comedores de Cáritas venga algún vago, e digo así, porque así se dice moitas veces, eu digo que un comedor de Cáritas, ou un comedor social como aquí en Santiago, en Cociña Económica, a mí non me agradaría comer ali. Estou acostumbrado en andar entre os pobres, pero non me sentiría cómodo. Entonces, quer decir que non é cómodo, a xente vai, creo, porque non ten máis necesidade. Entonces, é durísimo. Iso é durísimo cando se terminan as prestacións sociais. Donde durmo? Ir a dormir a un caixeiro... Iso é durísimo, eso non é fácil. Entonces, é unha pobreza que nos preocupa moito porque é moi dura. Subir costa moito. E baixarse rápido. Aclimatarse a nada cando se tuvo é moi difícil, e así a veces pois a xente pois tamén entra nas dependencias e empezan os problemas psíquicos, dependencia, alcohol, drogas, o que sexa,
e iso é terrible. Dicía ao comezo que as cifras son máis frías, non? Que coñecer casos particulares pois que quizáis axuda a comprender mellor a gravidade da situación que atravesamos. Voulle pedir que me conte algunha historia que vostede coñecera no seu traballo en Cáritas, non con nomes e apelidos, obviamente, pero algunha historia que lle chamara a atención e que, bueno, pues que lle fixera pensar que estamos na peor situación que se pode lembrar en moitos anos. No, sobre un amigo, levamos unha gran relación, fai un par de anos, máis sabía collido eu a responsabilidade desta diocesana, e relativo a ese pobre de Garabata, se dio moi mala, e dixe, oye, vente a xunta de nós. Dixo, no, que eu deféndeme, dixe, tú non te defendes, andas mal. Dixe unha frase que realmente despois escuitina máis entre xente nosa, dicir, hai outros que están peor que eu. Intentei, ao final dixen, mira, se non queres ir a un centro, quedamos nós, que eu vivo en Vila García, e dixen, pois, cando veña, pois, charlamos e tal, e a ver como non hubo maneira de axudalo. Isto é duro e é terrible. E desos non hai este amigo meu. Tamén hai algunha xente que estando, porque esta persona está mal. Pero como este hai outros, e tampouco admiten que os axudemos, porque ainda creen, claro, debido aos estatus que tuveron, que hai de outros que están pasando peor. Para min estas son unhas anécdotas tristes, porque hai anécdotas dicía falando ao principio, destas familias monomarentales, que chega unha nai cando estaba facendo atención na parroquia, chegar que non tengo para darle leche a mi hijo. O que empiezo en el curso escolar y quiero que mi hijo no note lo que le diga a los otros niños, porque los niños son cruéis. Entonces, a ver si podemos conseguir que lleve sus libretas, que vaya más o menos como cualquiera. Ese es un síntoma terrible, duro y cruel. O ese jefe de padre de familia que dices que no estoy pagando, no tengo dinero para pagar la comunidad de vecinos si me quieren denunciar. O me han cortado la luz y no veo en casa. Y no soy capaz de, a lo mejor podría pagar, pero el enganche no puedo atenderlo. O no tengo dinero para comprar bombona. Y mis hijos, pequeños, tengo un niño, el otro día falaban concretamente de un expediente de unha nai con un fillo, que era un ano, 2 anos, que habían quedado, e lo estoy bañando en agua fría. Fai reflexionar, non? Bueno, remátase o noso tempo, non nos dá para máis, aínda que o tema obviamente daría para estes 20 minutos de conversa e para moitos máis. Dicía antes vostede que sabían que este ano iba a chover e que parece que vostedes teñen que poñer o paraugas. Eu lembro que nunca choveu que non escampara, non? Que se di aquí sempre en Galicia, así que agardemos que escampe canto antes, non? Despois das nubes ven o sol. Hai que velo así. Moitísimas gracias, José Anuncio, polo seu tempo e tamén polo traballo que desenvolve. Gracias a vos e boa noite. Boa noite. Pois ata aquí chegou o noso tempo para esta entrevista. Recoméndolles un día máis que sigan informados a través de Radio Obradoiro, da página web del Correo Gallego e de Galicia Hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Vémonos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.